Vivo nun país de marea baixa. Entre argazos e agullas de coral construímos a ilusión do solpor, mentres o sol debruza con quietude os seus pés na lagoa da tarde. De enchermos a lúa, o noso país cativo afogaría en sal océana. Apenas é un baixo a romper a pedra azul das augas, un salseiro de cobalto, sen terra para a labranza, sen augas de beber, sen respiro apenas. Só nos queda arrincar a pele que veñan as escamas, empeñar brazos e pernas por aletas e iluminar coa tuberculose as galadas que nos dean alento mar adentro.